Logo de séculos coas costas viradas xa tocaba escoitarnos. Aquí comeza o Galiportus, Galiza e Portugal, voz a voz. Un, dos, tres, sí! Organizado pola Asociación A Memoria e Náufraga, Casa da Memoria, co apoio do Camões, Centro Cultural Portugués en Vigo, o evento conta tamén coa colaboración das institucións culturais galegas e portuguesas. O tema tan perto, tan lonxe, a programación deste ano convida a refletir sobre diferentes dimensións da distancia física, emocional e cultural a través de filmes e coproducións que exploran a identidade e o patrimonio partillado entre os dous territorios. As sesións decorren en tres espazos emblemáticos da rexión da Ribeira Sacra, a cabalo entre Lugo e Ourense na Galiza, a Casa da Memoria de Xullán, o Centro Sociocultural de Bóveda, en Bóveda, e a Palleira de Manán. A escolla da paisaxe cultural e natural da Ribeira Sacra reforza o simbolismo do festival que asocia cinema, memoria e territorio. A programación inclúe exhibicións de filmes, debate, workshops e actividades paralelas, procurando aproximar diferentes públicos. Entre os destaques están a participación do realizador portugués João González, que ten conquistado o recoñecemento internacional, e do actor e cineasta Miguel Núñez. O cartaz cultural alárgase aínda a música coa actuación do DJ Rita Maya e da banda portuguesa A Colmeia. Mais do que unha mostra cinematográfica, o festival asúmese como un espazo de diálogo intercultural, promovendo a valorización do cinema portugués en territorio galego e incentivando coproducións entre creadores de un e outro lado da raya. A iniciativa aposta tamén na formación artística con talleres destinados a ateliers, a xovens, encontros con realizadores e actividades comunitarias que procuran envolver o público local dunha forma inclusiva. Despois do éxito da primeira edición, o Vendaval regresa en 2025, fortalecendo a ligazón entre Galiza e Portugal e proxectando o cinema portugués para alén das fronteiras nacionais. Isto é o que escribía Rodrigo Matsuda o 22 de agosto deste 2025 baixo o título Festival Vendaval destaca cinema portugués na Ribeira Sacra e reforza lazos luso-galegos. Este artigo está escrito na web diasporalusa.pt. Ola, ola, moi boas, como estades? Benvidos outra vez máis, benvidos, ben queridos e ben queridas a este novo Galiportus, a vosa xanela galaico-portuguesa chegando voces e realidades dun e outro lado da raya. Un placer tervos unha temporada máis, xa sabedes, eu son Germán Esteve do Germano a Portuguesa e arrincamos esta nova época, esta nova temporada cun programa que tivemos o gusto de gravar no mes de agosto aí na Ribeira Sacra, no concello lugués galego de Bóveda. Fixemos unhas entrevistas moi interesantes sobre este festival de cinema portugués que se celebrou na Ribeira Sacra e que foi fantástico ter ali eses momentos de convivencia. En primeiro lugar, imos escoitar a dúas voces moi sinaladas. Tamara González, a organizadora do evento, que leva xa uns anos traballando por Lisboa e que se lle deu por organizar este Vendaval aí na Ribeira Sacra, e tamén Carlos Peñalver, director de cinema e produtor e realizador do filme que foi exposto no Vendaval, A Procura da Estrela. Escoitamos os dous.
E aquí estamos na Casa da Memoria de Xullán, no Concello de Bóveda, facendo este especial sobre Vendaval, a segunda edición de Mostra de Cinema Portugués da Ribeira Sacra, un evento fantástico que encaixa moi ben no noso Galiportus. Estamos xa cos protagonistas, ou con, digamos, dous dos protagonistas. Estamos á miña esquerda con Tamara González, traballadora do audiovisual, traballando desde hai 12 anos para Dupla Sena, era? Dupla Sena en Lisboa, para a produtora e organizadora do evento deste Vendaval Ribeira Sacra. Boas, Tamara. Boas tardes. Teño tamén á miña dereita a Carlos Peñalver, Tamara González de Pantón, Carlos neste caso de Vigo, director de cinema, produtor do filme que acaba de ser exhibido, A Procura da Estrela. Moi boas, Carlos. Moi boas, produtor e realizador tamén do filme. Moi ben, interesante o matiz. Comezo por ti, Tamara, se che parece, contanos un pouquiño que é isto do Vendaval, que xa está na súa segunda edición, de onde ven un pouco esta idea, como está indo, como foi a primeira edición e cales son as expectativas para esta segunda edición que está tamén en curso neste momento da grabación. Sí, pois a idea do Vendaval é moi simple, achegar o cinema que se fai en Portugal, a esta zona da Ribeira Sacra. A Galicia en xeral creo que se descoñece bastante o cinema portugués e moitos elementos da cultura portuguesa, a pesar da nosa proximidade. É un poquinho paradóxico porque realmente pois é iso, é un país co que compartimos inmensas cousas, pero a realidade é esa e, bueno, queríamos un pouco contrariar esa lógica e pois traer filmes, realizadores, actores, toda a xente relacionada pois e músicos tamén. Vamos ter 2 concertos tamén moi interesantes no fin de semana, pois para aproximarnos un poquinho máis. Qual é un pouco o cartaz deste ano, Tamara? Coméntanos para quen pois, en teoría, xa nos está escoitando un pouco cando xa pasou o festival. Contanos un pouco iso, como foi a idea de desenvolver o proxecto este ano e todas as actividades, estás dicindo, non? Un pouco os concertos, as proxeccións. Bueno, véndete ben. No, a idea deste ano, bueno, puxemos un subtítulo que é tan cerca, tan lonxe, e que ten que ver un pouco con esa proximidade ou lexanía de Portugal, pero sobre todo o tema surxiu a partir dun filme que se chama Grand Tour, que é un filme de Miguel Gómez, que é un dos grandes nomes do cinema portugués e que o ano pasado, en 2024, pois gañou a Palma de Ouro mellor realizador en Cannes. Bueno, o premio en realidad, a Palma de Ouro é outra cousa. E bueno, a partir de aí, pois, collimos o tema do filme, unha muller que persigue seu prometido polo continente asiático e que fai ese gran tour que se facía, que era tan común no século XIX, por Europa, pero bueno, ahora en Asia, e empezamos a explorar filmes que exploran algún tipo de distancia, sobre todo a través de grandes ou pequenas viaxes. E bueno, ese é o tema principal, obviamente, pues, despois hai subtemas como a migración, o rural, as viaxes etnográficas, o colonialismo de algún forma, aínda que bastante tangencial. E bueno, traer filmes de todo tipo. Temos, creo que son 17 filmes, 5 longas, 12 curtas, se a matemática non me falla. E temos unha instalación tamén cunha curta que de Lois Patiño, que é Noites en Distancia, que vai estar presente na Casa de Memoria o sábado e o domingo entre as 12 e as 5 da tarde, que calquer persona pode entrar á cociña do século XIX e ver ali o filme. E, bueno, temos concertos, temos actividades para nenos tamén durante as tardes, comezamos o día con aulas de yoga, ou seja, vai ser un fin de semana bastante preenxido, como dicen os portugueses. De onde ven un pouco a palabra ou a idea de poñer o Festival Vendaval?
Pois buscaba algo que tuvese un significado semellante, que se dixese igual tanto en galego como en portugués, e vendaval é unha palabra que ten unha orixe francesa, significa venda baixo, pero que tanto en galego como en portugués lle chamamos vendaval non só o vento moi forte, senón o vento que ven do sur. E como traemos cosas de Portugal, pois pareceume que era simpático. E, bueno, tamén me pareceu así moi poético, ¿no? Un gran vendaval que ven cargado de cinema, de música, de actividades. Que ben, agora volvo contigo. Contanos un pouco pola túa banda, Carlos, que como é o teu filme, A procura da estrela, un poquinho as características deste proxecto, polo que vimos, pois, unha interesante aventura que tiveches a oportunidade de realizar aí pola Serra da Estrela. Contanos un poquinho de onde sai esta idea, como a levas a cabo, como acabas aquí tamén no Festival Vendaval. Bueno, A procura da estrela conta a historia de Joel, un sonidista que acude á Serra da Estrela pois a facer un proxecto sonoro ali. E mentres el ten a súa estancia, non? Como que vai entrando en contacto coa xente do lugar, pouco a pouco unha lenda vai mergullándose nunha lenda, que é a lenda que dá nome á Serra da Estrela, a lenda do pastor e a estrela, e bueno, como que a lenda o secuestra, ¿no? De alguna forma. É unha peli que trata sobre a idea dos paraísos rurales, non? Como esa idea que como moi creada nas cidades e que é unha idea un pouco tramposa para o propio rural, porque, bueno, entendemos que o rural a veces é un lugar de lecer, de ocio, de tranquilidade, de pacificación interior. Non, o rural bueno, esa idea non axuda ao rural, non? O lugar é un lugar pois para coidar, para traballar, pois para defendelo, non? Que é o que está pasando agora mesmo. E é un lugar duro tamén, como vimos noutros filmes, está moi de moda, non? Oliver Laxe, o que arde, ou despois tamén as bestas, que me veñen agora á cabeza. É un lugar tamén que tendemos a idealizar, mas que moitas veces tamén é un lugar moi difícil de entender, o rural. Bueno, non sei se é tan difícil de entender. A mí, digo desde afora, desde unha óptica máis urbana. Sí, no, pero tamén como que caigo, ¿no? Pensaba nas bestas, esa conceptualización do rural como un lugar bruto e estúpido, brutal, non? Tampouco é certo. O que atopas moitas veces no rural é unha familiaridade que se xesta co primeiro saúdo. E a veces dende as cidades tendemos a construir esa idea de que claro que é agreste, claro que é duro traballar nel, pero a xente non, para min non, ou polo menos pola miña experiencia con miña peli, eu o que atopei foi hospitalidade ante todo, non? Entón tamén é como cambiar un pouco esa óptica de esa exotización, non? do lugar. Por que a Serra da Estrela, Carlos? Pois é un azar bastante curioso. Bueno, co cinema sempre chegas para, bueno, ou por lo menos o sinto como unha ferramenta para coñecer outras realidades, non? Para acercarte a novos coñecementos. Pois eu comecei a aprender a filmar en analóxico, pensei nunha historia que se daba precisamente nun lugar que non coñecera antes, non? Como a historia de alguén que deixaba unas bobinas de 16 milímetros e que ese era un rastro, que era unha fuxida hacia un lugar totalmente novo, este era o rural, non? Entón, fixen unha curtametraxe e acabamos en Serra da Estrela porque Joel, o protagonista da historia, pois tiña ouvido que era un lugar moi especial, que era un lugar onde nunca estivéramos, pero ao mesmo tempo era Portugal, que era algo como moi familiar para nós. Entón, bueno, de alguna forma era como, bueno, a 4 horas de Vigo, vamos ali, vamos a facer esta historia. E cando estamos ali e facemos a historia, pois empezamos a entrar en contacto con algúns axentes que nos dan a entender que hai moito máis que contar e que precisamente creo que ese arco que nos vivimos era o que queríamos transmitir na peli, non? Esa cousa de que esos paraísos rurales como facelos caer e comenzar a ser parte da paisaxe, non? O filme trata deso. Cales eran un pouco as expectativas previas? Como é a satisfacción posterior? Estás contento do que resultou dese A procura da estrela? Estou moi contento, a verdade é que un
para min todo foise me viñendo de repente, era eso, cando fas as cosas en un guión tan apretado, todas as sorpresas son boas, non? Como que, bueno, a primeira curta que fixemos con nosos cartos, e despois para o proxecto sí que xa pudemos argallar unha pequena axuda do Agadic, coa que facela. Logo en postproducción tivemos premios en Francia, eso permitiunos acabar a peli cun acabado moito máis sólido. Logo, bueno, pues estivemos por festivais, estrenamos en Porto Posto que en Xixón ao mesmo tempo. Estivemos distribuindo a peli coa distribuidora Lost and Found nun ciclo con O Movimento das Coisas, que é unha peli de Manuela Serra, que é unha peli moi importante tamén, e que tamén foi moi bonito que esta peli se volvera a ver en cinemas, que facía moito tempo que non se vía. O orgullo e o honor de acompañala, non? Entón, bueno, penso que para min, al menos a nivel personal, foi moi gratificante, foi un percorrido moi bonito. Tamén chegando a espacios como Vendaval, que penso que son lugares moi necesarios para resaltar ás veces as culturas, esas microculturas, non? Que nacen dos hermanamentos, das ligazóns non tan legitimadas, non? Non sei. Para chegar a Vendaval, ou para que Vendaval chegue a deste tipo, toda esta xente, todos estes produtores, Tamara, realizadores e demais, digamos que vos facedes ese esforzo previo, é dicir, quen chega antes a quen, non? Si Vendaval a xente como a Carlos, ou Carlos tamén se entera e chama vos. No, bueno, normalmente somos nós que facemos unha proposta, no, porque nós non somos un festival que é unha mostra, é algo diferente. Os festivais normalmente pues, abren un momento de envío de películas e reciben todo o que a xente lles envía, e porque son competitivos. Nós non facemos eso, unha mostra, pues, bueno, exhibimos unha serie de películas sobre un tema e claro, nos procuramos ese tema e despois procuramos as películas que poden pues, encaixar. E facemos a petición ás produtoras e falamos cos realizadores e sempre que podamos, que non é fácil porque a veces, bueno, sobre todo que non ten transporte público e xa nos pasou, nesta edición traemos a xente desde Lisboa, desde o Porto e chegar aquí en transporte público sen perder un día inteiro e sen perder as ganas sobre todo, pois é difícil. E ainda así, pois este ano veu John González, que é un realizador de animación portuguesa, unha gran promesa. Bueno, xa é fantástico o que fixo, foi o primeiro en chegar a ser nomeado aos Óscar e estuvo aquí connosco o mércores, pero bueno, eso, dependemos tamén de quen do outro lado nos acolle e, bueno, damos as gracias a todos, a Carlos e a todos por vir ata aquí, porque é moi interesante tamén que a xente se poda, a xente do rural, que temos esa idea de que no rural nunca pasa nada, non é tan así, e o que estou descubrindo agora co Vendaval é que un territorio como a Ribeira Sacra hai imensos proxectos culturais brutais que simplemente pues, que cada un está na súa vida, ten as súas rutinas, os seus lugares onde vai e os outros non vai tanto. Faltan alianzas. Eu creo que faltan alianzas, que falta unha cultura de colaboración, de ollarnos a todos con... É sempre moi difícil facer as cousas, entonces se nos xuntamos, pois axudámonos un pouco, se facémolo no teu sitio, mañá facémolo no outro, e creo que esa cultura de colaboración, pois que hai a Rede Aldear, hai cousas, pero creo que debería haber aínda máis e que se mostrase, tamén se divulgase, porque realmente pues, tamén xente que ven o Vendaval e que dice, bueno, nunca tiña habido, pues, onte estivemos na Palleira, en Sarria, un espacio increíble que teña unha programación brutal e que moitos, eu propia non coñecía até contactalos por causa do Vendaval e por unha coincidencia con unha realizadora que veu ano pasado que era moi amiga deles e que despois se foi xusto a facer unha residencia con eles. Por iso que nada, nos estamos super abertos a novas propostas, a ir a outros lugares da Ribeira Sacra e a intentar pues, que o rural estexa vivo, non só, o sea, tamén culturalmente.
micromundos, non? Son algo moi galego, non? Isto dos micromundos é dese minifundio tamén mental que sufre tamén moitas veces Galicia. Non sei un pouco como é a visión, tú que estás en Lisboa, despois de tantos anos, como é a visión dos teus colegas de profesión, da xente do audiovisual, alá polo sur, como é esa visión máis alén do dominio a nivel de produción e a nivel un pouco pues, do que comentabas, non? De ver xente de Lisboa por aquí, por Bóveda, no rural galego, equipárano co norte portugués, como ven un poquinho a situación? Bueno, pues segue sendo un pouco descoñecido, quero dicir, a xente portuguesa coñece bastante Vigo, por exemplo, o sea, están bastante habituados a ir ali, sabes que en Galicia se come moi ben, que hai un marisco moi bo. Algúns é sorprendente que te dicen con algún tipo de sorpresa que temos unha lingua moi parecida. Ei, enténdese ben o galego e tú, como que... O sea, non é casualidade. Creo que nós estudamos, ao estudar galego e estudar tamén as cuestións sociolingüísticas, pois temos moi claro que o galego e o portugués son linguas máis do outro lado da fronteira. Xa non tanto. Eles estudian o portugués e non estudian tanto que, bueno, a súa orixe. E parecelles unha sorte de coincidencia cando, claro, o sea, é super obvio. Pero bueno, normalmente gusta a xente que veu de Portugal o ano pasado, bueno, xente que veu a usufruir, bueno, que non tiña ninguna función específica, que veña solo a disfrutar do festival, pois estuveron tamén super encantados e bueno, pois tamén proxectamos filmes tamén de realizadores galegos. O ano pasado colocamos o Corno, que foi unha coproducción con Portugal, pero que a realizadora Xallone Camborda. Sí, exactamente. E eso, que tamén queremos que sexa un espazo de encontro, que se encontra aquí un realizador galego con un actor portugués ou con un productor portugués e que ojalá pues, en algún momento pues, surxa algún tipo de colaboración e algún filme no que as persoas se encontraran por primeira vez no Vendaval. Claro. Eso para nós sería estupendo. Claro, digo eu desde afora, un pouco desde a óptica da ignorancia, non? Da cuestión. Corremos o risco neste tipo de eventos tamén, neste tipo de festivais, que simplemente nos quedemos un pouco como por afora, levitando, non chegue, porque tampouco é fácil chegar a, non, digamos, filtrar as diferentes capas que ten o rural e conseguir atraer, pois, neste caso, xente de Bóveda, xente de Monforte, xente de Sarria, que estean tamén no circuito cultural ou interesados neste tipo de cuestións. Quero dicir, está moi ben a cuestión que comentas, que é clave a nivel de, bueno, pues un pouco de traballo en rede, un pouco máis difícil despois conectar ca xente, non? Sí, nós por eso que nos plantexamos desde o inicio que, o sea, a base ia estar aquí na Casa da Memoria, que a Memoria de Náufraga é a asociación que promove a mostra, pero tamén tiñamos moi claro que queríamos ser un pouco itinerantes e que esta idea de ir un día a Sober, outro día a Sarria, pois ao final faite que chegue a esas persoas de forma máis fácil. E esas persoas que un día pois, foron a Sober porque estaba aquí ao lado e viron un filme, pois igual outro día se animan a vir hasta Bóveda porque lles gustou ou porque lles chamou porque lles pareceu curioso. O sea, a nivel, nos sentimos que estamos medrando a nivel de público polo feito de ir a diferentes lugares e non só esperar que a xente veña aquí pois un pouco a cegas. Que eso, e hai microlóxicas, por exemplo, daste conta de que a xente de Monforte, que é o núcleo máis grande, a que lle custa máis a ir, a xente de fora, pois xa estamos máis acostumados a sempre ter que ir a Monforte a tomar algo ou a calquer cousa, entonces como que nos dá menos preguiza. Non sei, vaste dando conta, pero bueno, temos moi claro eso, que queremos... Tamén, bueno, a nivel personal é iso, estou coñecendo inmensos proxectos e moita xente que me está encantando tamén ir aos lugares a proxectar. Que ben. Fálanos un poquinho deses proxectos, Carlos, de un poquinho, comentabas antes, non? Porto, Xixón, agora Bóveda, por que non? Acordámonos moito tamén dunha amiga nosa da Arca da Noé, que é digamos, unha sala referencia a nivel cultural e a nivel de concertos, que xa obtivo varios premios, que está en Vilar de Santos, alá no interior de Ourense, e que consegue pues, que ubicar a Vilar de Santos no mapa, como está pasando agora con Bóveda tamén, e que vemos artistas que actúan en Madrid ou na Coruña, de repente pasar por Vilar de Santos. Un pouco valóranos iso, como é tamén proxectar en entornos pequenos, e un pouco cal vai ser o futuro desta proxección e das próximas ideas que teñas.
Bueno, a min, é dicir, os filmes de alguna forma un pouco inxusta, penso a veces, miren a súa talla por o primeiro festival no que estreas, non? Claro, a ver, os festivais máis consolidados, ao final, tenden a ser lugares un pouco exclusivos. Elitistas, non? Non te diría elitista, por exemplo, en Xixón, que foi unha das estreas importantes da peli, é un festival no que acude moita xente de Xixón, acude xente de fora, e hai entradas, as entradas están a precios asequibles, é un público que agradeces moito, porque tamén entran moi a full son xente como moi formada, non? Pero tamén ves que afastan igual a públicos que poden ser un pouco máis tímidos en algún sentido e que non acuden ata que o centro sociocultural da súa parroquia ou fan unha proxección ou o sitio de sempre, non? Entón, eu disfrutei moito da parte de festivais, porque tamén é un lugar no que te encontras con outros realizadores, con produtores, con xente da industria, pero o máis cálido sempre é o público, a audiencia de verdade, non? A audiencia que non está no cine porque quere facer cine, que non está no cine porque escribe de cine, que non está no cine como que non hai ese valor social por estar no cine, non? Senón que van ali a ver unha peli punto. Penso que son os coloquios máis emotivos e máis productivos tamén, non? Para min como realizador, porque ves realmente onde a túa peli está calando. Entón, eu defendo moito a exhibición en salas de cinema, entendendo salas tamén o que non son salas de cine como tal, senón como que son centros sociais, non? Claro. Porque, por desgracia, o cine chega ás multisalas, non é o cine máis pequeno, e o cine pequeno chega a moi poucas salas, non? E parece que só chegas ao lugar das élites e que vas ali a ver unha peli que non vas a entender, entón eso non é para min, e eso ao final é contraproducente, non sei. Entón, defendo moito espazos como Vendaval. Agora che volvo un pouco reformular a cuestión de novos proxectos, mas deixame preguntarche, está de moda as producións galaico-portuguesas? Estamos vendo aí moita acción, máis que do que había normalmente, digo porque tú como vigués tamén podía ser unha aposta, digo eu, desde afora, máis fácil ou non tocar as portas a Madrid ou a Barcelona ou outros entornos no Estado e non meterte en barros con Portugal, non o sei, digo, valorizando un pouco tamén o que estás facendo. Non sei se estar de moda é o correcto decir como se fora unha tendencia ¿no? Porque todas as tendencias están destinadas a morir. Sí, pero está como rebulindo a cousa, pero non? Penso que é unha necesidade, porque ao final estamos aquí ao lado, hai como moitos códigos que compartimos e iso favorece moito as cousas. Entón, claro, a primeiras, Portugal é un país co que producir a nivel cultural é máis doado, pero igual a nivel presupuestario é meterte nunha coproducción máis complicada, pero tal vez podes coidar moito máis a creatividade da túa produción, non? Penso eso, en películas como Corno, que ao final dices, son coproducións moi ben feitas e con moito sentido e que, xuntan profesionais. Agora non me acordo o nome do director de foto do Corno, pero que é o de Miguel Gómez, non? Que Jairo Cambora traballando con el, dis que ven que haya este hermanamento aquí. Entón, penso que é unha relación moi fructífera e que debería continuar. Ir a Madrid, traballar en Barcelona tamén é interesante, pero penso que como orixe, como galego, estou máis perto de Portugal do que pode ser coas produciones que nadan en Madrid. E contanos en 30 segundiños xa para ir acabando un pouco que cousiñas xa andan aí xa na cabeza, que próximas producións, que próximos proxectos, que colaboracións. Agora mesmo este ano, en 30 segundiños, perdón. Agora estou distribuindo dúas curtas, que, son dúas curtas pequenas, unha que se chama Montaña Abaixo e outra Maldito Espírito, que están xa rulando por festivais.
Bueno, estou bargallando un seguinte guión de película, pero isto é... O camiño de financiación é longo, entón aínda non estou como para facer promesas longas. Gustaríame moito filmar na miña cidade, en Vigo, e gustaríame falar tamén tamén como é un caso co rural, do caso que hai coas cidades, non? De alguna forma. E non sei se me podo meter no charco, que se falamos un pouco de orzamentos, Tamara, para sacar un festival como Vendaval, de canta pasta estamos falando? Menos da que necesitaríamos. E eu creo que é unha cuestión importante, porque a mí non me gusta que se faga cultura tendo, o sea, pasando por encima dos dereitos dos traballadores e pagando, e a veces, o sea, os presupostos que che dan e o diñeiro que manexamos é moi pouco e tiras e pagas mal. E iso é algo que ten que cambiar desde as administracións públicas, que ten que cambiar tamén desde a percepción das persoas, que, bueno, o Vendaval ten todas as actividades gratuitas e queremos que sexa sempre así, pero, bueno, tamén hai formas de colaborar, pero que se valorice o traballo no audiovisual e sobre todo nos festivais, que eu creo que non pasa o mismo nunha rodaxe de cinema, o sea, son os festivais por ser eventos máis pequenos, a veces pois non tan profesionais como unha filmaxe, pois que iso, que estamos sempre con orzamentos moi baixos. Pero falabas antes da Arca da Noé e por exemplo, para nós que é unha referencia cando foi flipei co que montaron ali e que este ano, por exemplo, colaboramos con eles, conseguimos traer a banda Colmeia, que vai estar facendo concerto domingo aquí a 1 e despois na Arca da Noé, e aí conseguimos pois, que eles nos fixeran un prezo máis exitado, porque, bueno, que tamén se van a Asturias no día anterior, que fixemos unha mini ruta entre Asturias e Galicia e conseguimos, pois eso, pois mellores prezos para todos, que é un exemplo de moitas cousas que se poden facer se colaboramos entre todos. Claro. E ti, Carlos, sacar un filme como A Procura da Estrela, sacalo adiante, poñelo quentiño aí para darlle ao play, de canto estamos falando? Digo para que se faga unha idea a xente que nos está a ouvir. Bueno, en cinema traballamos moito co presupuesto real e o presupuesto realísimo, non? Entón, claro, isto é unha ópera prima na que nin eu, nin os produtores cobramos. Sí que tens que pagar o equipo, tens que pagar os intérpretes, tens que pagar o que aparece no filme, a gasolina, as traxes, todo. E nos o levantamos cunha axuda do Agadi que nos deron 30.000 euros. Con iso podemos rodar a película e logo gañamos un premio en Francia valorado en 45.000. E logo as cámaras de Portugal deronnos, diríate que eso, deron como unos 10.000 euros ou algo así. Diríate que financiamos 140.000, pero que o filme en sí costa 250.000. 250.000 euros. Sí. Se cobras, bueno, o mesmo que estás contando, ¿no? Se pagas o que tens que pagar e se queres que cobre todo o mundo, eso é o que ten que costar. Creo que eso debía ser unha condición indispensable. O que pasa que, bueno, o sea, e decímolo, eu considero unha traballadora máis, quero decir, e seguramente se vemos o que cobro por horas, bueno, sería que peor cobro, bueno, eu e Julio e Patri e os que estamos aquí a pé do cañón, pero bueno, estamos intentando levantar esto e esperamos que nun futuro teñamos as mellores condicións, pero que, bueno, que é algo que eu creo que, por exemplo, que en países como en Francia teña un público que valora moito a cultura e tamén é unha referencia e creo que nós temos que empezar a valorar moito máis e ás veces cando plantexamos cousas gratuitas pois a xente non o valora tanto, non sei, e gastanse igual por 60 euros en ver un macroconcerto e parecelle que vale moitísimo a pena, pero despois pois hai que dice, vou si tal, e se non vou, ou non... Creo que ás veces valoramos moi pouco a cultura e cousas pequenas que non teñen tanto marketing, que non conseguen chegar a un público tan amplo, pero que eu creo que precisamente aí é onde está o interés, na súa diversidade, en que cada un dos espazos sexa diferente e que consigamos pues, mostrar cousas que non nos podemos ver na televisión calquer día. Claro.
Pois nós aquí no Galiporto sí que valoramos o voso traballo, seguro que os nosos ouvintes tamén están disfrutando tanto como a nós. Darvos os parabéns, o mellor para os próximos vendavais que veñan, que seguro van vir varios. Sí, esperamos que sí, esperamos que sigamos contando coa vosa presenza, estes convidadísimos. Claro que sí, moita forza aquí como representante un pouco de todos os directores anónimos e non tan anónimos que estades aí bregando por un futuro audiovisual máis alá do establecido e desas grandes coproduccións que ao final pois marcan un circuito, non hai opción de saírse do estereotipo. Graciñas aos dous. Gracias a ti. Moitas gracias. En segundo lugar, tamén tivemos o prazer de falarmos uns minutos con Miguel Núñez, actor lisboeta, participante nas producións O Home detrás os montes e Anxo. Escoitamos a conversa que tiñamos ali na Casa da Memoria con Miguel Núñez. E continuamos aquí no Vendaval, nesta mostra de cinema portugués da Ribeira Sacra. Estamos xa con Miguel Núñez, actor portugués, lisboeta. Benvido, Miguel. Obrigado. Que te trae polo Vendaval? Que como un lisboeta acabou aquí nada máis e nada menos que con 2 filmes, O Home detrás os montes e Anxo. Contanos un pouquiño como un lisboeta acabou en Bóveda, aquí na Galiza rural. Sim, foi um convite da Tamara. Eu conheci a Tamara, na verdade, noutras andanças, que nada a ver com o cinema. Nós pertencemos os dois a um movimento que estava a lutar pela habitação digna em Lisboa. E a Tamara, deste verão, disse-me que estava a organizar esta mostra de cinema português, que eu tinha um filme como ator aqui, e coincidiu que estou a trabalhar na Galiza neste momento, em Vigo, numa série espanhola que está a ser filmada em Vigo. E perguntou-me se eu poderia vir aqui falar sobre os filmes, e convidou o meu filme que eu tenho, o único filme que eu tenho realizado por mim, para estar presente também no festival no mesmo dia, no domingo, às 18 horas. Por isso estou aqui muito feliz, porque é a primeira vez que vim à Ribeira Sacra, é a primeira vez que estou na Galiza e a fazer um trabalho também que estou a gostar muito. E já não mostrava o meu filme há muitos anos, então também estou feliz por isso. Contanos un pouco as dúas producións, Miguel. Contanos aí o teu traballo como actor nese Home detrás os montes. Entendo que cinema documentario tamén, con sí, ese toque antropolóxico, non? Un pouquiño sí, como está a vida no rural, como está a vida nese tras os montes, tan vinculado ao noso Ourense, non? E ao noso ese interior galego. Sí. Contanos tamén a esa participación esa realización de Anxo. Comeza, se queres, pola parte na que che tocou ser actor. Sim, o Homem de Trás os Montes aconteceu primeiro do que o Anjo, e na verdade é uma metáfora, não é? É uma equipa de cinema que vai para trás dos montes para revelar um pouco das pessoas que habitam Caçarelhos, que é a aldeia onde se centra o filme, e a partir de uma lenda que também é explorada enquanto material ficcional. Pronto. É sobre uma equipa de cinema que vai para lá fazer este documentário, mas que a expectativa que tem com o filme se vai alterando consoante as surpresas que acontecem, as coisas que vão acontecendo no dia a dia. Não deixa de ser um olhar de um grupo de jovens de cinema que vivem na cidade e que vão para trás dos montes com uma ideia um bocadinho romântica daquilo que é aquela região. E que se encontram? Encontram pessoas com uma ligação muito forte à sua terra,
Eu lembro-me que foi um filme, por exemplo, muito importante para mim também porque me deu a conhecer aquela região que eu não conhecia, deu-me a conhecer a Adélia, por exemplo. A Adélia é uma figura muito importante porque o cancioneiro, as canções tradicionais de Trás-os-Montes ficaram registadas através da voz dela, por exemplo. Foi uma senhora que morreu há pouco tempo, com quase 100 anos, e que está presente no filme também. Então é um filme que também me trouxe um bocadinho isso, trouxe o conhecimento sobre aquela região, sobre aquelas pessoas e o poder deixar memorizado essas nossas intervenções, esses nossos momentos. É especial por isso. E en canto a Anxo, coméntanos aí ese traballo tamén que hai detrás, bueno, como actor e como realizador. Sim, o Anjo foi um filme que apareceu de uma forma consequente, acho que por eu trabalhar já há alguns anos como ator e com alguma influência daquilo que foram realizadores com quem eu trabalhei e com os quais tive uma grande afinidade artística e pessoal. Sobretudo a Teresa Vilaverde, por exemplo, teve um grande impacto em mim, a forma como ela trabalha, quando me estreiei com ela num filme que se chama Cisne, e de alguma forma o Anjo transportou um bocadinho dessa minha vontade de fazer cinema com as minhas mãos, de orquestrar um pouco uma equipa à imagem daquilo que eu tinha visto e que tinha apreciado. E é uma espécie de documentário-ficção também, onde eu assumo a minha identidade, portanto, e os atores que eu convidei para estarem no filme assumem todos a sua identidade. Eu não queria que se criasse personas diferentes. E é um filme que se passa em Lisboa em 2016, onde ainda havia alguma hipótese de habitar a cidade a preços justos e onde a cidade começava a ter alguma mistura também de estrangeiros com pessoas dali, e havia um convívio ainda saudável, acho eu, no centro da cidade. E de que forma é que esse convívio às vezes proporcionava histórias amorosas, paixões e isso tudo. Então o Anjo explora essa paixão entre mim e um visitante que depois desaparece e pronto, fica num imaginário entre um passado, um presente e um possível encontro futuro. Eu exploro um bocadinho esses três tempos. Falábamos antes con Tamara e con Carlos sobre un pouco o apoio que hai ao cinema, e falase continuamente do apoio francés, non? Do que significa pois proxectar nunha das, digamos, dos lugares referencia, non? O Ministerio de Cultura francés sempre foi desde hai moitos anos un gran expoñente do que é o apoio ao audiovisual. Como ves as diferenzas agora que estás por Vigo a nivel de portugués e a nivel galego, ou se queres a nivel de Estado español, como é un pouquiño o audiovisual, como está dun lado, como está do outro? Tamén se estás percebendo un pouco que hai ese ruxe, xa empeza a haber cousiñas dun e do outro lado, producións galaico-portuguesas que están moi na moda. Sim. Como ves un pouco a cuestión? Olha, eu sobretudo vejo com muita... Acho que com muita felicidade, porque a indústria em Portugal é relativamente pequena, mas... Muito influenciada pelo Brasil? Ultimamente, talvez sim, mais. Há muitas coproduções também Portugal-Brasil, em termos cinematográficos, mas apesar da indústria ser muito pequena, eu acho que a cinematografia portuguesa é muito diversa e surpreende por essa diversidade, por ser um país tão pequeno, com realizadores e realizadoras muito distintos, que fazem tipos de cinema muito distintos também.
Por outro lado, o cinema espanhol também, com o seu historial, já nos vem mostrando, e agora o cinema galego, que também nestes últimos anos tem-se evidenciado nos circuitos de festivais também, este novo filme, o Sierra, que ainda não consegui ver, Acho. que é muito falado, tem sido visível essa produção, pronto, espanhola e galega, e eu estou muito feliz com este trabalho que estou a fazer numa série espanhola, filmada em Vigo, que é uma adaptação de um romance de Domingos Vilar, Que se chamava como? que se chama Caldas, Caldas. e é uma série que acompanha as histórias do inspetor Léo Caldas, e que pronto, tem uma parte também que tem personagens portugueses, e é aí onde eu me insiro. E estou a gostar muito do trabalho, do projeto, estou a aprender bastante também, e fiquei surpreso porque a minha relação com a língua espanhola era uma coisa muito maternal, familiar quase, por causa de amigos, de uma amiga galega que eu tenho, que é da Corunha, e nunca olhei para ela como uma possibilidade profissional. Sempre foi mais o francês ou o inglês ou até o italiano, mas de repente foi um projeto que me surpreendeu bastante e que está a correr muito bem. E para un do norte as cousas son un pouco diferentes, do norte portugués, para un de Lisboa, que lle parece a un lisboeta esta conexión tan galega e tan do norte, a nivel tamén de lingua, de cultura, as opcións que che dá a traballar con diferentes sotaques, Sí. A mesma lingua ou unha lingua irmá, se non Sí. é a mesma, Exato. é o máis parecido. É uma variação. Que isto abre portas, isto son opcións, ou temos eu acho que que sim. acabar co portuñol e co inglés? Não, eu acho que a nossa relação neste momento até pode ser vista como um exemplo de não fronteira, não é? Dessa espécie de que somos mais do que a nossa geografia, às vezes, que eu acho que ultimamente, quer dizer, com esta vaga de políticas anti-imigração, e em Portugal as políticas anti-imigração neste momento estão na boca do governo, não é? Estão a tentar ser legisladas, políticas anti-imigração, e eu acho que esta nossa relação galaico-portuguesa é de alimentar e de nutrir, porque nos lembra também a nossa história, a memória, não é? Neste espaço que nós estamos aqui, lindíssimo, que tem este nome da Casa Memória, que também é um símbolo disso, que é para não perdermos a nossa história, Claro. o nosso passado. E mais me entusiasma ainda porque sei que é uma região que tem muita ligação com o José Afonso, que é um dos meus músicos preferidos, e então sinto-me super bem aqui, as pessoas recebem-me muito bem. Sempre que eu digo que sou português, as pessoas ficam assim muito contentes. Estou a gostar muito. Moi muito, ben. muito. Os últimos segundos, Miguel, son para darche os parabéns. No momento desta entrevista aínda non foron exhibidos os filmes, serán no domingo. E que comentes, se queres, non sei, algún propósito, algún pensamento que teñas aí, algunha frase para pechar, non sei, algo máis para acabarmos a entrevista, repito, dándoche os parabéns polo teu tempo. Gracias. Posso partilhar uma frase que eu gosto muito, que encontrei uma vez num cartão na Feira da Ladra, em Lisboa, que dizia: a música e as flores transformam em palácio a mais humilde choupana. Pois con esas palabras acabamos. Miguel Núñez, actor e realizador aquí no Vendaval, na Ribeira Sacra. Obrigadísimo. Obrigado.
E en terceiro lugar tamén conversamos un pouquiño con Patricia Castro, presidenta da Casa da Memoria e da Asociación A Memoria en Náufraga, que aí facía un tándem fantástico con Tamara González, encargándose de todos os preparativos de que todo estivera ben aí neste fantástico vendaval. Escoitamos o que nos contaba Patricia Castro. Estamos aquí unha vez máis disfrutando deste encontro no Festival Vendaval aquí da Ribeira Sacra de Cinema, mostra de cinema galaico portugués. Estamos con Patricia Castro, presidenta da Casa da Memoria, da Asociación A Memoria en Náufraga. Moi boas, Patricia. Hola, graciñas por vir ata aquí. Nada, un placer. Contanos un pouquiño que isto de un pouquiño de que as cal é o voso papel tamén en relación co festival. Agora falamos un pouco deste espacio tan fantástico que é a Casa da Memoria, mas contanos sobre esta asociación, sobre a Memoria Náufraga, por onde van un pouco os tiros. Bueno, a Asociación A Memoria Náufraga é unha asociación sen ánimo de lucro, constituída de benestar a través da arte e a cultura. A veces naufragamos individualmente como persoas ou naufragamos a nivel colectivo como humanidade, non? E está ben, pois, saber de onde vimos para saber en que punto estamos e hacia onde queremos camiñar. E neste caso, pois, este é un espacio artístico que promovemos todas as iniciativas un pouco que nos chegan, que estén relacionadas eso co benestar e co patrimonio, coa recuperación de patrimonio ou manter o patrimonio tanto material como inmaterial. En este caso nos chegou esta iniciativa de Tamara e nos parece que era para apoiar e levala a cabo, non? Entón, somos os promotores do Festival Vendaval, porque entendemos que somos a lingua galega, que a lingua portuguesa, pois somos linguas irmáns, que no seu momento éramos un único territorio e tiñamos unha lingua común, non? E, ademais, o lema deste ano, tan lonxe, tan preto, parece que Portugal está tan lonxe, pero ao final está pretiño de nós, non? E a lingua tamén, parece que é outro idioma, pero realmente que nos entendemos moi ben e ademais compartimos a raíz, non? Bueno, xa comentas un pouquiño cal foi a acollida, non? Cal foi o contacto e a cuestión tamén de pois canalizar Vendaval tamén pola vosa asociación. Como está sendo, despois desta segunda edición, que está no momento da nosa grabación en pleno transcurso, como están sendo a experiencia destes dous anos de Vendaval xa? Pois a acollida da xente, quero dicirche un pouquiño o vínculo tamén co territorio, que a xente de Bóveda da zona. Pois é interesante porque sendo un entorno rural e de que sea cinema en portugués, ao final a curiosidade tamén pica, non? E tamén ao final coñecer, non? Eu da memoria, ou ter memoria, pois veñe, non? E despois tamén xente ao final tamén de toda Galiza, non? Que ao final o tema do idioma portugués aquí tamén, bueno, ten bastante hincapé, non? E entonces está tendo boa acollida. Somos un festival novo, non había nada ou non tiñamos pesquisas de ningún festival de lingua en portuguesa, entonces nos pareceu que era ideal, sí. E en canto a este espazo, Tamara, que esta fantástica casa que chamades Casa da Memoria, e aquí estamos a poucos minutos tamén de que comece un pouco a sesión de tarde-noite, recibindo xente, preparando un pouquiño xa por aí os diferentes postos tamén. Contanos un pouco, dalle imaxe a este audio. Bueno, pois a contorna, o que a contextualización do lugar é un lugar coñecido na historia de Galiza, na historia de memoria histórica, porque no seu momento era un sitio de acollida de xente refuxiada na Guerra Civil, entonces aparece como en diferentes libros, non? Era coñecida antes como a Casa de Peña. Esta é unha casona
antigua casona de farmacéuticos desde 1800, donde conservamos exactamente o mobiliario que había. Entonces é máis ben unha casa museo, e ten unha casa de caseiros pequeniña que ahora lle chamamos a casa de artistas, que, bueno, con moito colorido cando entras ali. E despois ten unha bodega alongada e despois está rodeada de un río, vai pegadiño. Nos agora mesmo aquí estamos vendo o río, entonces tamén bueno, ao entorno rural que temos. A aldea ten unhas cascadas preciosas tamén, e estamos rodeados tamén con moito prado para acampar. Bueno, é moi fácil para chegar aquí e quedarte uns días, e temos actividades pois de diferente tipo tamén. E xustamente iso para acabar, a parte do Festival do Vendaval, a asociación, pois que traballos leva a cabo, como se asocia, que cousiñas están saindo, que está por vir. Contanos se queres un poquinho, vende un poquinho aí a cuestión. Bueno, temos, para sabernos e ver un poquinho imaxes do que é o lugar, temos un filme documental que se chama O médico dos pobres, El médico de los pobres, que se pode ver en Filmin. Entonces é accesible para poderse facer unha imaxe daqui do lugar e da historia que ten a casa. E despois, estes días, o que vamos a poder vivir no festival, bueno, desde visualización de estrelas hoxe á noite, concertos de diferentes tipos, para nenos tamén contamos con eles, e despois a asociación en sí, pois temos dende teatro, presentación de libros, concertos, residencias artísticas, charlas, manualidades, retiros, algún de benestar tamén. Bueno, todos son iniciativas que nos chegan, que iso é unha cousa que nós non buscamos, sino que a xente contacta, sabe deste proxecto, que hai detrás, os valores que hai detrás, e nos escriben ou nos chaman e intentamos pois leválas a cabo. E canta xente estades aí detrás e cantos anos levades xa ca asociación? A asociación cumpleu 2 anos no mes de xaneiro. Inauguramos o espacio en xuño do 2023. Estamos alrededor de 50 socios e bueno, vamos aumentando pouquiño a pouco. Que ben. Unha referencia no entorno, non sei se en Monforte ou en Chantada, que me perdoen aquí os monfortinos, os chantadinos que nos estean a escoitar, se hai asociacións deste tipo que estean a dinamizar tamén o rural desta maneira. Sí, bueno, que estén a dinamizar o rural, sí que hai moitas asociacións. Ao mellor, non sei se ca periodicidade que estamos a facer nós, porque sí que levamos a cabo un montón de actividades. O ano pasado contabilizamos ao final de ano que era casi como unha actividade por semana. E isto é como a ver que concello ten, non? Na súa senda actividades semanais, na contorna rural, estou dicindo, non? Pois parabéns por vosso traballo, Patricia Castro, a seguir disfrutando do Vendaval, a seguir apoiando a causa e seguir facendo cousiñas porque máis e millores, porque siga pois poñéndose, digamos, un foco e unha estrela aquí a bóveda e a súa xente. Graciñas. Graciñas a vos por vir e facer esta labor. Moitas grazas. Ata a próxima. Escoito Galiportus cada semana en Radio Illariz 107.2 de FM os sábados de 12 a 1 e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Pois ata aquí este episodio sobre o Vendaval. Graciñas, obrigadísimo pola vosa escoita. Aquí estamos xa preparando novos contidos desta nova temporada, que vai vir con moitas sorpresas e que tamén con algunha cousiña aí con imaxe. Dámosvos unha aperta, un abrazo moi grande e deixámosvos con As vidas caladas de Antía Muiño
e Camaño e Ameixeiras. Chao, chao, obrigado, ata a próxima. Baixo a